Esta que sería a cociña? Sí. Sí. E hasta cando vivía xente aquí? Non quería salir eu aí. Ai, pero non o filmo, non o estou filmando. Hasta o xa. Hasta 1980. É que vivían familias, así, Ah, completas, sí. E os animales aquí tamén, non? Esta é piel? que de can. De que? De can. De can? Que se usaban para roupa? É iso.